Noites a todos. Vamos a continuar co curso nesta terceira sesión, na que, despois do primer día, falar sobre unha serie de aspectos básicos en relación aos fungos, en relación aos cogumelos, onde empezamos a tratar o tema da identificación. Vimos os criterios que debemos de seguir para identificálos e hoxe vamos a tratar sobre a clasificación. A clasificación, bueno, dos cogumelos, dos fungos que producen cogumelos, tendo en conta que este é un curso de iniciación e, polo tanto, non vamos intentar abrangar todo, nin moitísimo menos. Vamos a centrarnos sobre soamente algúns grupos, porque realmente sería contraproducente, aparte non habría tempo. É unha cuestión, por un lado, de tempo, e por outro lado, unha cuestión tamén de situálo no contexto do curso no que estamos. Polo tanto, non ten sentido que intentemos falar de centos de xéneros, porque ao final sería moi confuso, tampouco se trata deso. Como falábamos, se trata, sobre todo, de introducirse, para eso mellore coñecer, pues, definir algúns grupos, algúas especies, tranquilamente, sin tampouco meternos máis aló, porque eso xa sería materia de outros cursos que ás veces damos, en os que profundizamos máis en outros grupos taxonómicos. Vale. Bueno, pois onte habíamos comentado que a identificación dos cogumelos e, por ende, do fungo completo, aínda que nos centramos a identificación no que vemos, no que é o cogumelo, pois consta de dúas partes. Unha primeira sería observar todas esas características que onte comentamos cuidadosamente e despois, en base a elo, situálo nun grupo de clasificación. Darlle un nome, averiguar cual é. Ben, a ver se isto vai, sí. Aquí comentábamos que había unha serie de características que son particularmente importantes e que a observación cuidadosa delas, se o facemos correctamente, pois nos permitirá en moitos casos poder chegar ao menos ao xénero no que se atopa a especie que estamos a estudar. Aí hablábamos do tipo de himenóforo, bueno, para non repetir constantemente, recordamos a charla de onte. A relación do himenóforo co P, particularmente importante nos cogumelos con láminas, noutros xa non ten tanta relevancia, pero nos de láminas moitísima, a consistencia da carne a rotura, e a posible presencia de látex, os restos de veos, a cor, non color, da esporada, e poñíamos un exemplo que era este, no cual veíamos como, observando todos os detalles, en este caso que ten un himenóforo de láminas, aquí himenóforo de láminas, que as láminas son libres, que a carne, se a romperamos, sería fibrosa, que ten restos de veos en forma dun anel, en faldiña, en forma dunha volva, e que a esporada branca, porque en principio vemos como se mantén brancas as láminas, incluso cando xa está desenvolto e os basidios xa produciron as esporas, pois isto nos levaría ao xénero Amanita. E despois, onte, comentamos tamén todo ese conxunto de características que o que fan é complementar a identificación, e que neste caso pois, serían pois, a cor, os distintos detalles, tanto do sombreiro como do pé, o cheiro, o sabor, as características ecolóxicas en relación ao lugar onde aparece, o cual nos permitirá, se observamos ben este cogumelo, neste caso con unha pileipeles ou cutícula verdosa, con fibrilas innatas, con unha volva saxiforme, membranosa, un anel en faldiña, unha especie forestal que aparece, bueno, en realidad a manita faloide se pode atopar en moitos bosques, pero especialmente en bosques de frondosas, pois, bueno, chegaríamos á conclusión de que unha manita faloide. Bueno, isto é unha síntese moi rápida do que onte desenvolvemos na xornada completa. Bueno, comentábamos tamén que, unha vez feita o que é a descripción completa dos exemplares, a segunda parte era situaros nun grupo de clasificación, pescudar o seu nome. E tamén comentábamos que, a parte do nome popular, que por outro lado non en todos os casos o temos, por exemplo, en Galicia temos unha cantidad de nomes populares para cogumelos relativamente pequeno, moitas especies non teñen nome popular, o nome popular tiña o problema de que algo local, que, bueno, é, en certo modo arbitrario, o fai referencia a alguma característica, pero que o que realmente indica cousas e o que é ademais universal é o nome científico. Nome que consta de é un binomio, dous términos, o primeiro o nome xenérico, o que indica o xénero, e o segundo o epíteto, que indica a especie. E é importante porque realmente
indica cousas. Lactarios indica que un cogumelo con láminas, que un cogumelo que non ten restos de veos, que un cogumelo que romper rompe dun xeito granuloso e que libera látex. Eso teñen en común todos os lactarios. Bueno, pois, comentar que na clasificación, tanto dos fungos como dos cualquier ser vivo, o realizo que se chama taxonomía. A taxonomía que se encarga é de agrupar en grupos xerárquicos os seres vivos, de acordo coas características que teñen. En unha xerarquía na que pasamos de unidade máis global, digámoslo así, máis ampla que o reino, de feito, víamos o primer día que hai 5, 6 ou 7, según o tipo de clasificación, reinos que agrupan a todos os seres vivos. En este caso, este fungo estaría no reino dos fungos, perdón, este lactario estaría no reino dos fungos, por suposto. E despois o reino se vai dividindo en divisións a medida que aderimos outra característica máis, por exemplo, este da división basidiomicota, porque ten basidios, e a partir de aí a división se divide en clases, as clases ten unha serie de ordes, os ordes unha serie de familias, as familias un conxunto de xéneros, e cada xénero pois, un conxunto de especies. Desta maneira, pois, o árbol taxonómico dun lactario delicioso sería este. Realmente, as unidades taxonómicas superiores, en un curso destas características, é un tema moi complexo que, ademais, nun sentido práctico, nos aportaría pouco. Por dous motivos. Primeiro, porque realmente, primeiro, as clasificacións agora mesmo están a mudar constantemente, porque todo o que os análisis xenéticos, filoxenéticos, están facendo que moitas das clasificacións en estos rangos muden de nome, porque se van averiguando novas relacións entre os individuos que os fan clasificar de outra maneira. E porque, aparte, pois, o máis concreto que máis nos vai a aportar de cara a unha saída ao campo, de cara a visualización de fungos no monte, vai ser coñecer, pois, eso, principalmente as características do xénero, en todo caso, o mellor de algúas familias, e, por suposto, da especie. Por lo tanto, por un lado, é moi complexo para un curso deste tipo, é bastante cambiante, sobre todo nestos rangos, e, por lo tanto, insisto, non vou a meterme nelo, porque nun curso de iniciación non ten moito sentido. Nos apuntes que tedes, a través dos códigos QR, podedes descargar pois, unha serie de textos nos que se fala de distintos destos grupos de clasificación. Son grupos de clasificación en sentido clásico, é dicir, as clasificacións máis modernas han mudado bastante, pero o que tratamos é de utilizar clasificacións pensando sempre na micofilia, no que é aficionado de campo, no que as características morfolóxicas son o que intuitivamente mellor podemos entender. Por suposto, xa a xenética marca moito, indica moitas cousas, pero sobrepasa un pouco o que son a natureza dun curso deste tipo. Para que vos fagades unha idea, por exemplo, este lactarios delicioso forma parte de orden rosulares, no orden rosulares hoxendía está incluídos cogumelos incluso como este estéreo, porque se sabe que filoxenéticamente está emparetado evolutivamente con outros especies como pode ser un lactario. O que pasa é que isto, para nós, desde o punto de vista de campo, pois realmente nos resulta confuso, pouco comprensible. Por iso tampouco nos vamos a meter aí. Moi ben, simplemente para que nos sirva de esquema didáctico, vamos a situarnos nesas dúas grandes divisións de fungos que producen cogumelos, que fundamentalmente son a división basidiomicota, na que están a maior parte dos cogumelos que vamos a ver, e que se caracterizan por ter basidios na parte fértil, no himenóforo, e que aí están, pois, prácticamente todos os de forma típica, aparte de outros moitos, de formas diversas. E despois, os que conteñen, os que teñen ascos, no himenio, esos saquiños, que son donde se forman as esporas. Un grupo moi amplo, pero que desde o punto de vista de macromicetos, de fungos que producen cogumelos, pois, realmente é un pouco máis cativo que dos basidiomicetes. Ben, tendo sempre en conta o que falamos onte, esas características, e partindo un pouco do que son as clasificacións, insisto, máis clásicas, baseadas sobre todo na morfoloxía, que son máis intuitivas en un curso deste tipo, vamos a considerar primeiro o tipo de himenóforo, que habíamos dito que era o primeiro que hai que observar, de láminas. E aí, clásicamente, por iso poño
SL, SN significa en latín sensu lato, en sentido amplo, en sentido clásico, un poquinho para diferenciarlo de concepto máis moderno, actual, que moito máis complexo, de orden agaricales. Teríamos aí dous órdenes, dous ordes, que clásicamente se separaban por o carácter da consistencia da carne. Os rusulales terían a carne granulosa. Como digo, isto é un sentido clásico, ou se modernamente este orde sería un pouco máis complicado. E aquí realmente vamos a ter solamente unha familia, as rusuláceas, e dous xéneros, rúsulas e lactarios. As rúsulas non teñen látex ou rompelos, non exudan ningún tipo de leite, de zume leitosa, e os lactarios sí. Podíamos engadir que os lactarios, normalmente, a maior parte das especies, teñen as láminas un pouco decurrentes, e as rúsulas, máis ben, a maior parte son adnadas, con algúa excepción. En este grupo das rusuláceas, de lactarios e rúsulas, a esporada sí que pode variar dentro do xénero. A diferencia dos que vamos a ver despois de agaricales, que é constante en cada xénero, aquí pode variar desde o branco hasta máis ou menos amarelo. Nos lactarios, a cor da esporada, un dato non demasiado importante, mentras que nas rúsulas sí. Vamos a empezar polo xénero lactarios, que é un xénero que, con un poquinho de práctica, é fácil saber que o que temos diante un lactarios. Saber a especie concreta xa máis complicado, porque é un xénero bastante grande. Como decía, os lactarios teñen a carne granulosa e o romper exudan un látex, porque teñen hifas que se chaman lactíferas, que teñen ese contido zumento que se libera a rotura. En xeral, lactarios, como vos digo, vamos a topar unha cantidade importante en torno de Lugo, desde logo os ten, que poden ter, entre outras cousas, látex de distintas cores. Branco, como vedes aquí, máis ou menos branco, collendo un tono amarelo, laranxa, acordo, o látex é unha cuestión importante nos lactarios. E, desde logo, desde o punto de vista da comestibilidade, tamén, porque realmente os lactarios de interés en ese sentido son os de látex de cor laranxa ou vermello. Vamos a ver unha pincelada, simplemente unha panorámica de algúns lactarios, porque senón cada un destes grupos podría levar unha charla completa por parte de especialistas, pois seguro que se te podían dedicarlle incluso varios días. Non é o caso, evidentemente. Aquí temos un lactarios relativamente frecuente na nosa contorna. É un lactarios grande, que aparece sobre todo en bosques de frondosas, primeiro, máis ou menos convexo, pero rapidamente acopándose, collendo unha forma de copa de grandes dimensións. Este é un lactarios velerius, unha especie que o centro é un pouquiño hirsuta, un pouco tomentosa, como algo peludiña, por iso se chama velerius, e que popularmente en algúas zonas lle chaman leiteiras. Por que? Porque exuda unha cantidad de látex branco moi notable. Ten un pecortiño, e como prácticamente todos os lactarios de látex branco, pa consumo non ten ningún interés, aunque a maior parte tampouco son tóxicos, ou algún si o é indixesto, pero non son especies, insisto, os de látex branco en xeral, con alguna excepción, non teñen interés de consumo. Esta especie é moi típica no outono, aquí nas carballeiras ou noutros bosques de frondosas, e hacia o bran hai unha especie con certa semellanza, máis termófila, que lle gusta micetar en tempo quente, tamén de color blanco, desta sección albati, albati de blanco, destos lactarios blancos, que o lactarios piperatus, con un pé máis alongado, as láminas máis apertadas, sin esa especie de tomentosidade ou vello que ten no centro do sombreiro, e piperatus de moi picante. Son especies, sobre todo a primeira, moi frecuentes na nosa contorna. E, por suposto, a carne romperá dun xeito neto, fará como unha rotura, como unha tiza húmeda, exudará unha cantidade de ese líquido, por suposto, se está en bon estado, volvemos ao de sempre. É importante ver que os cogumelos estén en perfecto estado, porque un lactario, un exemplar que este bello, deshidratado ou excesivamente empapado, pois a veces non apreciaremos esos detalles tan, tan importantes. Por poñer outro dos lactarios frecuentes na nosa contorna, particularmente en Piñeirais, estos lactarios de cores alaranxados, pero de látex tamén branco.
esa sección mitísima, no que temos esta especie moi frecuente nos piñeirais da nosa contorna. Este é un Lactarius aurantiacus, e unha especie que podedes ver moi frecuentemente. Vedes aí o látex branco. Aquí se ve, ou romper un pouquiño. Se rompedes o pé, romperá como cualquier Lactarius, dun xeito neto, e liberará un látex, en este caso, branco. Podríamos poñer infinidade de Lactarius máis, pero vamos a poñer os máis coñecidos e comentar sobre eles as confusións, que posiblemente nun curso deste tipo que vos poda interesar máis. Hai un conxunto de Lactarius que teñen como característica colátese dunha cor alaranxada ou vermella. É o que se chama sección da Petes ou, para entendernos, grupo do níscalo, o grupo de Lactarius deliciosos. Os nomes populares en galego, fungo da muña, níscalo en castelán, robellón catelán, etc. Son moi coñecidos porque son especies, bueno, deliciosos, fai referencia a ese carácter comestible de boa calidade. E, por outro lado, pues, presentan algúas características que os fan, bueno, con unha identificación, con un poquinho de atención relativamente doada. A especie tipo deste grupiño, porque sí que hai que decir que níscalo é un término realmente colectivo. Hai varios lactarios de látex de cor alaranxado ou vermello, non solamente lactarios deliciosos. Este sí é un delicioso, sei que temos pues eso, unha especie que, como vedes, ten un tono alaranxado con algúas zonas concéntricas, as láminas adnadas a decurrentes, aquí se ven claramente decurrentes, o pé oco é unha exudación dun látex de cor laranxa zanoria que, bueno, aí o vedes perfectamente, que de feito mancha os dedos, é unha exudación, non é un cambio de cor da carne, simplemente. Outro carácter é a tendencia a oxidar a verdoso por manipulación. De feito, na imaxe anterior, para sacar a foto de manipulalo, se vos fixades, xa ten por aí algún toniño verde, non? Isto se pode ver moi ben nos níscalos que venden en supermercados, que normalmente están, digamos que feos, por eso tono verdoso, que por a manipulación vai adquirindo. E no monte, pois, tamén, moitas veces, asociado, cando están tan verdeados, a presencia de parásitos, de pequenos vermes, de insectos. Esta especie, como outros dos lactarios que temos, polo menos na contorna de Lugo, en Galicia en xeral, se asocian con piñeiros. Son especies micorrícicas, todos os lactarios, e estes en concreto, os que vamos a comentar, con piñeiros. Hai algún outro lactarios de látex laranxa que non temos en Galicia, como salmonicolor, de térrimos, pero que se asocian con outras coníferas, como abetos, que aquí non temos realmente, como bosques ou plantacións. Bueno, aí teríamos pues, un corte, bueno, se ve, pues, nos discos vedes como a uña está manchada, de feito ese látex mancha, incluso no consumo, xente que consume níscalos en certa cantidad, a urina é moi cargada, non porque este facendo un dano aos riles, para nada, sino porque ese pigmento se filtra e se elimina a través dos riles. Como decía antes, níscalo é un término colectivo que fai referencia realmente non soamente a lactarios deliciosos. De feito, na nosa contorna, se atopa incluso máis este outro níscalo, entre comillas, que outro lactarios deste grupo. Vedes aí o látex laranxa, tamén, o corte, un lactarius quieticolor. Porque se parece a cor de outro lactarius que se chama quietus. Desde logo, unha cor máis apagada que a do níscalo de lactarios deliciosos. E outro detalle que o diferencia, que, bueno, antes non comentei do lactarios deliciosos, é que o lactarios deliciosos ten, se vos fixades, no pé, como unha especie de manchiñas circulares que se chaman escrovículos. O delicioso o ten sempre en certa cantidade no pé. Mentras que o quieticolor ou non os ten ou ten poucos. Si é certo que hai exemplares que teñen esas manchiñas, esos escrovículos, pero normalmente non moitos. Outra diferencia máis, o látex do lactarius quieticolor, el laranxa tamén, pero normalmente a partir dos 20-30 minutos vai poñéndose un pouco avermellado. Mentras que o deliciosos normalmente se mantén laranxa permanentemente. En todo caso, é un comestible tamén, que se colle como níscalo,
confundido moitas veces co deliciosos, sin darse conta. E que ten unhas características de comestibilidade similares. Como digo, se recolle e se comercializa como níscalo, porque é un término, como digo, prácticamente colectivo. Xa, polo menos no contorno de Lugo, raramente, pero máis hacia a costa, hacia solos non tan acedos, non tan ácidos como os que temos aquí, un pouco máis neutros, nos piñeirais de outras zonas, se ponen a topar lactarios deste grupo, pero de lates vermello. Este é un lactarios sanglifus, de sangue. Ten un lates de cor viño tinto. Xa non é laranxa, é vermello. Como vermello oscuro. E tamén asociado ao piñeiros e tamén unha especie moi apreciada. Cualquera deste grupo, como vos digo, pois son especies valoradas desde o punto de vista tanto comercial como de... Bueno, están relacionados pola comestibilidade e por iso ten valor comercial. Como vos digo, polo menos na contorna de Lugo, quizáis o quieticolor deste grupo máis frecuente. Unha cuestión que, ás veces, os que recolledes níscalo, seguro que habedes visto, bueno, visteis en algúa ocasión, seguramente, é estes exemplares que están como amorfos, cubertos dunha especie de glaseado branqueciño, que os deforma completamente. Normalmente son máis gruesos, teñen como a carne máis gorda que un exemplar normal. Isto é a afectación de outro fungo, dun fungo tipo mofo, que se chama Hypomyces lateritius, e que, en este caso, non é un mofo de putrefacción. De feito, estos níscalos que salen así se ven tersos, pois, con unha carne incluso máis compacta que os normais, e, de feito, incluso en algúas zonas se valoran máis que os outros. E, como vos digo, bueno, as láminas quedan prácticamente reducidas, de forma, sobre todo, a zona das láminas, e, bueno, é algo que, se o vedes, é a afectación de un mofo, de outro fungo, que afecta, neste caso, dun xeito característico este tipo de lactarios. E que non é, insisto, problemático a nivel de comestibilidade. Que confusións problemáticas ten desde o punto de vista de si se consumen? Pois, evidentemente, un lactarios deste tipo solamente se debería confundir con outros lactarios. Se temos en conta todo o que falamos onte. Se temos en conta a carne granulosa que teñen, a exudación dun látex. E, de feito, hai algúas especies que se lle parecen bastante. Aquí temos outros dous lactarios, lactarios Crisorreus, este de aquí arriba, moi frecuente na nosa contorna, e lactarios torminosus o de abaixo, que tamén é relativamente frecuente, non tanto. Ainda que se lle parecen bastante por as cores e por o aspecto, por iso tamén se lle chama popularmente falsos níscalos, hai unha serie de diferencias moi notables, que vamos a ver agora. Aquí temos os nomes. Estos son lixeiramente indixestos, especies, por suposto, non comestibles. Este sería o corte dun lactarios deliciosos, o lates laranxa, mentras que o lactarios crisorreus ten un lates branco que se pon marelo limón ao cabo de un minuto, máis ou menos, nunca laranxa. Ademais, o pel liso totalmente e aparece en bosques diversos. Ás veces pode coincidir cos níscalos, pero, salvo o aspecto superior, realmente, con un poquinho de apreciación, se nota moi rapidamente, porque, desde logo, o acordo lates non ten nada que ver. E o lactarios torminosus, que aparentemente ten un parecido notable, sí que ten varias diferencias tamén moi notables. A primeira delas é tamén acordo látex. O látex, é branco tamén, non solta para nada un látex laranxa. O bordo do sombreiro é laúdo, ainda que este detalle, ao ir crecendo, vai desaparecendo, e despois é unha especie micorrícica de bidueiros, abedules, bidueiros. Aquí temos a folla do bidueiro. Micorriza dun xeito exclusivo cos bidueiros. Polo tanto, non aparecerán piñerais puros, plantacións de piñeiros. Home, pode ocurrir que os bidueiros, ás veces, hai pequenos rodais acompañando piñeiros e outras árboles. Entonces, home, podría ser. Pero, en todo caso, a diferencia da cor do látex é o elemento máis destacable, máis diferenciable.
O que poño aquí ao lado é algo que é unha especie dun xénero totalmente diferente. Eu o poño porque sí que é certo que na sociedade, nos últimos 2-3 anos, nos teñen feito consultas que a nos resultan un pouco chamativas, de xente que pensa que isto que está aquí, que é un Paxilus involutus, é un fungo que xa non é ni un lactarios, porque de feito non ten a carne granulosa, pois a xente nos pregunta se é un níscalo. E, bueno, comento porque son preguntas que a primeira nos pareceu anecdótica, pero que xa unhas cuantas veces. Unha especie moi frecuente, que mañá comentaremos, porque é unha especie potencialmente tóxica, e que, ademais, de que non ten nin as cores alaranxadas externas que ten lactarios deliciosos ou especies semellantes, pois a carne non é granulosa, non exuda un látex, o que fai oxidarse. O tocalo se mancha dunha cor como tabaco, dunha cor ocre e sucio, e a carne tamén, pero non exuda ningún líquido. E esta é unha especie que é efectivamente moi frecuente, tanto en piñeirais como noutros bosques, e a veces pois, se poda topar con moita facilidade. Se chama Paxilus involutus, mañá o comentaremos, e involutus é porque o bordo dos sombreiros sempre, na fase inicial, está moi revolto para dentro, involuto. Bueno, unha curiosidade que vos comento que, bueno, pues nos chama a atención porque xa hubo varias persoas que nos fixeron consultas con exemplares de Paxilus involutus pensando que eran níscolos. Bueno, pois pues, realmente hai moitas diferencias. Sen presencia de látex, temos despois as rúsulas. As rúsulas, como dixen, ademais teñen unha morfoloxía xeral un pouco diferente. As láminas xa non solen ser decurrentes, salvo en algúas especies, e despois teñen un aspecto moi peculiar, que incluso se chama forma rusuloide, que son cogumelos de tamaño medio, de 5, 6, 8 centímetros de diámetro no sombreiro, primeiro convexos, normalmente rápidamente aplanados, e con un pé con unha longitud similar ao diámetro do sombreiro. Naturalmente, igual que os lactarios, sin ningún tipo de restos de veos. Non hai aneles, non hai volvas, en ningún momento. En ninguna especie de rúsula, en ninguna especie de lactarios. As rúsulas son do grupo máis policromático que existe nos fungos. É un grupo moi amplo, con un poquinho de práctica, saber que unha rúsula é relativamente doado, pero sí que é certo que saber a rúsula a especie concreta sí que é unha labor complicada, porque primeiro hai moitas. Posiblemente solo na Península Ibérica estemos falando de preto de 200 especies ou máis de rúsulas. E despois, entre elas, se parecen todas realmente, a veces, moito. Pero, bueno, rúsulas hai de todas as cores. Forman parte dese grupo de cogumelos que adornan o solo dos bosques de cores ultravariados. Hai rúsulas avermelladas, violetas, de todas as cores que podades imaginar. Nas rúsulas sí que, se algún de vos quere profundizar nelas, a cor da esporada é un dato moi importante que pode oscilar entre estes dous tonos, do branco puro, segunda especie, hasta unha especie de amarelo casi alaranxado. De feito, os rusulólogos, os que estudian as rúsulas, hasta usan un panel de cores, que é o que se chama o código de Romagnesi, que marca todo, digamos que, o intervalo de cores que aparece no mundo das rúsulas. Non me vou meter demasiado, porque estamos nun curso de iniciación e, por suposto, non ten moito sentido que nos metamos en grandes complicacións en relación a iso, pero polo menos que os saibades, non? Das rúsulas vou comentar solamente dúas ou tres. Unha delas é unha das especies, no xénero rúsula hai algúas especies que se valoran moito desde o punto de vista de comestibilidade. É un xénero no que non hai especies de gran toxicidade, aínda que as hai, tóxicas, e no que sempre oiríades que as rúsulas, si se sabe seguro que unha rúsula, aquelas que teñen sabor agradable son comestibles, as que son picantes de sabor desagradable en cru non o son. Eso certo con algúns matices. O primer matiz é que hai algúas rúsulas de sabor agradable que se ten demostrado que poden provocar algúas intolerancias. E en segundo lugar, esa norma aplicable exclusivamente ao xénero rúsula, para quen empeza, primeiro ten que aprender a diferenciar unha rúsula. Porque senón, fora do xénero, rúsula é unha norma perigosísima, porque hai moitas especies tóxicas de sabor agradable en cru. Vale? O sea que, atención,
que aunque ten sentido esa norma que se di para rúsulas exclusivamente, pois hai que saber aplicala perfectamente tendo claro que unha rúsula, que é certo que con práctica se aprende, pero que cando empezamos se poden confundir moitas cousas. Insisto, para estudalas, todo o que queirades, para consumir, seguridade sempre. Unha das rúsulas moi valoradas, e que, por outro lado, temos moita presencia dela aquí no entorno de Lugo, en xeral, é unha especie pues, bastante ubicuista en moitos tipos de bosques, é a rúsula cianoxanta. Forma parte das múltiples especies de rúsulas que teñen cores entre violáceos, azulado, verdosos, que son, digamos, que a mezcla de cores que pode ter a rúsula cianoxanta. Nunca roxo puro, esa sería outra rúsula, ou rosa, pero esta mezcla en distintas gradacións de entre liláceo, azulado, verdoso. De todas maneras, rúsulas destas cores purpúreas hai infinidade. Aquí tedes outra moi frecuente, que é unha rúsula fragilis. E que ten de peculiar a rúsula cianoxanta? Sí que ten algo moi peculiar nas rúsulas. E é que prácticamente a maior parte das rúsulas, ou casi todas, aparte de ter a carne granulosa, porque iso teñen todas no pé, rompen como tiza, dun xeito granuloso, sin deixar fibras, as láminas tamén, en cuanto a raspas, rompen, son moi quebradizas. A rúsula cianoxanta, as láminas é unha excepción. Ten unhas láminas que son lardáceas, é o término técnico, son como manteigosas, flexibles e se funden, teñen como un tacto untuoso, moi característico, moi, moi característico. E que, con pouco de práctica, axuda moito a identificála ben. Do xénero rúsula, bueno, saliume animación da dereita, esquecede o momento, o da dereita unha manita faloides que xa vimos moitas veces, a da esquerda si unha rúsula, e forma parte desas outras rúsulas emblemáticas, moi apreciadas, para o seu consumo en algúas zonas, como País Vasco, Cataluña, etcétera, que é a rúsula Virenstens. É unha rúsula verde que ten como un detalle moi peculiar, aí que eu poño no recuadriño, esta especie de rotura, cuarteamento, areolas, que definen o que é a pelis, a superficie cutícula do sombreiro. Por suposto, como cualquier rúsula, sin aneles, sin volvas, é de rotura granulosa. Pero, ha habido casos de intoxicacións por confusións de rúsulas deste tipo con amanitas faloides verdes. Realmente isto porque volvemos ao de antes. Se o criterio co que identificamos é simplemente o aspecto xeral ou a visión dunha foto máis ou menos dun libro ou de internet, a amanita faloides é verde, un matiz verdoso un pouco diferente, pero esa gradación de verdes poden variar un poquinho. Pero ten anel, ten volva, ten a carne fibrosa, é moi diferente. Esta rúsula Virenstens, aquí temos ese detalle desa cuarteamento tan característico que ten a rúsula Virenstens, pero insisto sempre nesa cuestión de precaución con estas especies comestibles que a veces son buscadas, aquí non tanto, pero en outras zonas, de sempre ter en conta as características e, sobre todo, nestas setas con láminas que mañan as intoxicacións, veredes que é o grupo no que se encuentra a maior parte das especies máis perigosas. Isto sería unha manita faloides. Abandonamos as rúsulas porque é un grupo moi amplo e tampouco vamos a tirar aquí a tarde falando delas. De feito, comentamos quizá as dúas máis, bueno, hai algúa máis apreciada a efectos de comestibilidade. Hai moitas rúsulas que podedes atopar cando salga de so monte, moitísimas. Podríamos tirar toda unha charla ou varias falando de rúsulas. Vos poño unha moi frecuente porque as rúsulas, como vos dixen, solen ser moi vistosas. Pero hai algúas de cores máis sórdidos, máis apagados, que son as da sección Nigricantinae, que se chaman así porque negrexan, se poñen como negras completamente. Primeiro son dun tono gris, gris branqueciño, apagado, e despois van negrexando. Esta é unha rúsula que, se a vedes, non ten ningún interés para consumo, pero se a vedes a podedes recoñecer ben en este grupo, porque é unha rúsula que ten as láminas moi separadas, con lamelillas intermedias, lamélulas, e que, ademais, se pon avermellada primeiro a carne e despois negrexa. Antes de negrexar, se pon vermella. É unha oxidación, sempre repito isto, non é o mesmo unha oxidación da carne que un látex. De acordo? Un látex é un líquido. Unha oxidación é un cambio por contacto do oxígeno do aire. Cando rozamos ou cortamos. Por que vos digo isto? Porque isto podedes ver no monte e seguramente a evolución da rúsula tamén isto. Isto seguramente en algúns bosques de carballos ou veredes, parecen como unos churrascos negros,
bueno, pues é a evolución final desta rúsula nigricans porque se pon negrexa e se pon negra como tizón. Primeiro avermellada, pero rápidamente negra. Vale. Bueno, pues é unha rúsula frecuente, por eso vou la poño. Bueno, deixamos os rusulales en sentido clásico e pasamos os agricales en sentido clásico. Insisto un pouco nesto porque, es, como vos digo, hoxendía estos conceptos ca xenética están moi mudados, pero desde unha perspectiva de observación macroscópica nos axudan moito máis a ubicarnos. E aquí o que temos son carne fibrosa. Os agricales en sentido clásico é o grupo máis complicado que existe, porque hai infinidade de familias, infinidade de xéneros e infinidade de especies. E vamos a comentar unos pouquiños, nada máis. Tres ou catro xéneros, para facerse unha idea, porque aquí sí que xa, a diferencia dunos xéneros a outros, macroscópicamente, ás veces é moi sutil. Un pequeno detalle da esporada, de pequenas inserciós das láminas, por eso son grupos moi complexos, sobre todo se nos metemos agaricales a xéneros de pequena talla, pequenas setiñas con láminas, que hai infinidade de xéneros moi complexos de estudiar. Vale, vamos a comentar algúns, un deles o comentarei hoxe e mañá, porque me parece un xénero importante a ter en conta, que é o xénero amanita. O xénero amanita é un xénero que ten láminas, seguimos no himenóforo de láminas, que a relación do himenóforo co pé é libre, son láminas libres, que a consistencia da carne a rotura é fibrosa, estamos nos agaricales xa, non nos rusulales, polo tanto a rotura xa non é granulosa, e que ten restos de veo xeral, e na maior parte dos casos de veo parcial. Na maior parte das amanitas hai un anel, aunque hai que decir que hai algúas que non o teñen. Son un subxénero que se chama amanitosis, unhas pouquiñas que logo veremos. E a cor da esporada, branca. Branca, vale? O xénero amanita é un xénero que incluye, curiosamente, algúas especies moi, moi perigosas, potencialmente mortais, por consumo, e outras, sin embargo, de gran calidade comestible. Bueno, teñen esta curiosidade, pero sobre todo me interesa que o coñezades por as especies particularmente tóxicas, aqueles que de alguna vez consumades con humanos. Como decíamos, o velo xeral, esta especie de membrana que recubre en fase de primordio o cogumelo, pois pode ser de distintas consistencias, e entón as amanitas, según a consistencia de este velo, pois serán, cada especie terá un tipo de volva diferente. As hai que teñen un velo xeral membranoso consistente que dá lugar a unha volva saciforme deste tipo, saciforme, forma de saco, marxinada, e cando a parte superior se rompe dun xeito máis friable, se desmenuza máis, e deixa como unha volva, digamos que, truncada, marxinada. Despois temos outras nas que o veo é friable, friable que se desmenuza con facilidade, e entonces vai deixar restos coposos, tanto na volva como no que a superficie, os restos que dixen o sombreiro, e incluso hai algúas nas que realmente non queda volva, todo se queda encima do sombreiro. Bueno, vamos a comentar simplemente tres ou catro especies de amanitas con, vedes que ten unha volva saciforme, é dicir, unha amanita que nos evidencia que é amanita, oye, teño aquí esta volva, observa. Eso sí, ás veces un tanto soterrada, por eso hai que exteriorizala ben para poder vela. De cores verdosos, aínda que hai unha forma incluso blanca, non? Mañá veremos algúa máis en as intoxicacións, por eso se non me vou parar moito con ela. Pero vemos como é unha manita, digamos que moi amanita, coa súa volva saltiforme ben marcada, o seu anel en faldiña, as láminas brancas, libres, e o sombreiro verdoso en distintos matices de verde, un verde máis amarelado, ou un verde máis oliva, que normalmente esta cor onde máis se vei, e ten como unhas diseño así como en fibrilliñas, como unhas líneas innatas que o diseñan así como un pouco rayadiña. Especie dun porte, carnosidade, a veces potente, que é un dos motivos por os que ás veces algúa xente a considera atractiva para consumo. Se te fixas solo en ese aspecto, por suposto, pues claro, te podes confundir, e isto é unha especie moi perigosa. Mañá falaremos máis dela. Relativamente frecuente na nosa contorna. De feito, en setembro houve unha explosión delas espectacular nas carballeras do noso entorno. Moi frecuente tamén é outra manita verde
que tamén diría que máis frecuente que a faloides, polo menos dun xeito máis permanente durante o outono, que esta da dereita, que se chama Amanita citrina. A Amanita citrina ten xa unha volva dese tipo marxinado, que a parte superior se rompen pequenas escamiñas, mentras que na faloides non quedan restos ou si queda unha pel grande branqueciña, membranosa. E ten un detalle moi peculiar, é moi, moi, moi frecuente. Se a vedes, percibiredes que un dos detalles peculiares dela é o cheiro, cheira a pataca, pataca crúa dun xeito, bueno, moi notable. De feito, é un dos desos olores ou cheiros que todo mundo se pon de acordo cando a cheira. Ah, mira, sí, cheira a pataca. Porque hai outros olores que teñen máis susceptibilidade, digamos, pero este moi, moi claro. Especie que non é tóxica, pero que non se debe consumir pola semellanza que ten ca faloides. Outra especie tóxica que veremos mañá, Amanita panterina, relativamente frecuente tamén, moi fermosa, dunos tonos xa pardo-marronáceos, con restos verrugosos en forma de grumos branqueciños, tamén é deste tipo, deixa unha volva como circuncisa, con algúns restos por encima a modo de brazaletes, e o bordo do sombreiro nesta foto non se vei ben, pero é estriado. É unha especie moi tóxica tamén. Non do tipo da faloides, que ten outras toxinas diferentes, pero tamén perigosa. Pero, bueno, destas falarei máis mañá. Aí teríamos o detalle do bordo estriado. Por suposto, quizás este é un dos cogumelos máis coñecidos por todos, a Amanita muscaria, o cogumelo dos enaniños, que realmente é un cogumelo moi vistoso e que podemos atopar na nosa contorna, sobre todo preto de, bueno, en piñeirais, e gustalle tamén moito micorrizar con bidueiros, con abedules, aínda que tamén se pode atopar en outro tipo de bosques. Ten un espectro de micorrización bastante amplo. É un cogumelo que presenta, mañá comentaremos máis sobre a súa toxicidade, pois un veo xeral friable, deste tipo, que se desmenuza. Entonces o que deixa son copos brumosos sobre a superficie que desaparecen con bastante facilidade por efecto da choiva, por efecto de cualquier roce que teña, por exemplo, se crece unha zona con erva, vedes aquí como lle desaparecen con bastante rapidez. E como vos decía, despois hai algúa outra especie da manita que é emblemática por a súa, dentro desas especies ou ranking de especies comestibles das máis valoradas. A manita cesárea. Cesárea de Césares. Xa lle gustaban algúns emperadores romanos que as consumían. É unha manita realmente fermosa que, así como, por exemplo, a manita muscaria, que a temos moi representada na nosa contorna, aquí a temos pouca. Sí que existe, en Galicia está citada en todas as provincias, pero ten tendencia moi termófila. Gustalle emicetar e implantar o micelio en zonas de climas máis ben un pouco cálidos, ou zonas, pues, bueno, aquí sobre todo no que son, pues, imaginemos, o Val do Sil, o sur da provincia, zonas, bueno, en realidade, como vos digo, está citada en toda Galicia, pero ten preferencia por estos ámbitos de climas con máis tendencia mediterránea. É unha manita que ten unha característica moi peculiar, tamén ten unha volva saxiforme, moi marcada, unha cor como amarelo alaranxada, co bordo moi estriado, é a única amanita que ten as láminas e o pé completamente amarelos. Coa volva branca. Volva branca, láminas e pé completamente amarelos. É unha especie que realmente presenta unhas características diferenciais moi claras respecto ás outras amanitas. Pero hai que tamén aprender a diferenciala. Evidentemente, ca faloides, aínda que a volva tamén é saxiforme, a da cesárea ainda máis potente, as cores non teñen nada que ver. Verdosa ou verde branqueciña, en esta doutro tono que non ten nada que ver, é moi diferente. Esta especie sale, como vos digo, en ámbitos termófilos, en bosques de frondosas. A faloides sale en bosques de todo tipo, tamén prefire frondosas. Cando me digo frondosas, me refiro a árbores de folla ancha, castiñeiros, bidueiros, carballos, etcétera.
Tamanita muscaria pode ter un certo parecido, ainda que, se vos fixades, os restos son grumosos, e aquí non, se lle queda algo, alguna placa branca grande. E, desde logo, a outra diferencia é que P. láminas na cesárea son totalmente amarelos, mentras que na muscaria son brancos. A muscaria o que pode ter, ás veces, é un lixeiro matiz amarelo no bordo do anel, nada máis. Sí que é certo que esta cor vermella, moito máis intensa, porque a cesárea non é de cor vermello, o sombreiro de color amarelo alaranxado, na muscaria, moitas veces, por efecto da choiva, por efecto de outros factores, bueno, hai que ter esa tipoloxía de B o que é totalmente distinto, por efecto destas cousas, pode aparecer sin restos lumosos, porque desaparecen, e por efecto da choiva, da incidencia de sol, clarexarse un pouco as tonos que se asemellen un poquinho da cesárea. Pero persistirían as láminas blancas e o pé branco e a volva totalmente distinta, e en realidad é moi diferente, moi distinta. Pero, bueno, as amanitas, sobre todo, me interesan que as coñezades polas especies tóxicas, perigosas, porque realmente son especies que en consumo poden provocar mortes e que, de feito, todos os anos as provocan e que deberían de evitarse sempre. Por suposto, se un fai unha boa apreciación, non se deberían de estos fungos recoller nunca para consumo. E, como vos decía, hai algúa amanita que non ten anel. As amanitas deste grupo son dun subxénero que se chama Amanitopsis, é xénero amanita, o que pasa é que é un grupiño que todas teñen en común ser moi esbeltas, ter o bordo moi estriado e un mamelón no centro, como a vaginata, bueno, máis ben grupo vaginata, porque isto é un complexo de especies, ou Amanita fulva. Son especies non perigosas, teñen unha volva tamén membranosa na base, sin anel. As veredes, insisto, non son en consumo perigosas, pero tampouco, desde logo, de interese para consumir, porque, aparte das confusións, non teñen nese aspecto tampouco calidad. Por lo tanto, especies para disfrutar delas, véndoas, identificándoas, nada máis. Aí que estaría neste grupo. Pois, a veces, con volva, hai algúas sin anel, perdón, de esporada blanca, que serían este grupiño, este subxénero de amanitas. Bueno, cambiamos, dentro de sempre deste orde clásico agaricales de carne fibrosa, nos vamos agora a falar de tres xéneros que sí me parece moi interesante que coñezades, moi interesante, porque, desde logo, se hai algún cogumelo popular en Galicia, ese son algúnas macrolepiotas. Este tipo de cogumelos, non me vou repetir, recordade, en agaricales, láminas, carne fibrosa, seguimos que con o que son láminas libres, esporada branca e un anel, en este caso, consistente. Son especies escamudas e grandes, macrolepiotas. Digo isto porque a moitas macrolepiotas se chama lepiotas. Son dous xéneros distintos. Macrolepiota é un xénero, lepiota é outro. Xa sei que antiguamente as macrolepiotas tamén se chamaban lepiotas, teñen moitas cousas en común, pero tamén teñen diferencias bastante claras. E un xénero pouco coñecido que debedes de coñecer, sobre todo se recolledes choupís ou zarrotas, que é o xénero Clorophyllum, porque aquí hai especies indixestas que nos últimos anos están provocando bastantes intoxicacións en Galicia por confusión con macrolepiotas como a Procera. Vale. Aí quitaríamos as láminas libres, a carne moi fibrosa, e vamos a ver o típico representante dunha macrolepiota, macrolepiota Procera. Está a zarrota, choupinco gordo, patamela, parasol, ten moitos nomes populares. E é un cogumelo de notables dimensións, macrolepiota. Macro son grandes. No xénero macrolepiota se incluyen especies en xeral de dimensións notables. A Procera das máis grandes, o sombreiro, unha vez expandido, pois sobrepasa ou pode chegar hasta os 20 centímetros ou máis, sempre sobrepasando os 10, polo menos. Vedes como son especies escamudas e a escamosidade non é por un veo como as amanitas, sino que é por a rotura da pel do sombreiro. Vedes aquí como todavía está íntegra, ao ir crecendo se vai rompendo, fragmentando en escamas. Que neste grupo son escamas que, salvo o disco central, se soltan con certa facilidade ao frotalas.
son especies esbeltas y muy fibrosas, o pe. O anel, bueno, hay las láminas libres, por supuesto, como falamos, y o anel en esta especie, en muchas de las macrolepiotas, es grueso, doble y móvil. Es decir, este anel, si vos fixades, tiene una parte arriba flocosa, desgarrada, a parte inferior es más membranosa y ten cierta movilidad. Si cogemos camao, podemos desplazarlo. Hombre, si lo hacemos bruscamente, o rompemos, pero si no, se puede incluso desplazar por OP un poquillo. Es una especie muy apreciada para consumo, los sombreros, por su peso, muy frívolos, en lo que después hay otras macrolepiotas similares que a veces se recogen confundidas, siendo también comestibles, como por ejemplo esta macrolepiota conradí, que es una especie un poco más cativa, se colle como choupín también, zarrota. Lo que pasa es que mantén las características muy similares a procera, pero a rotura das, en placas más amplas, si vos fixades, no escamiñas tan pequeñas como a procera, e o pe é menos escamudo, porque na macrolepiota procera o pe é como un diseño escamudo acebrado, muy característico, mientras que na conradí non. Esta especie también es de dimensiones notables, no tan grande, como una procera más, un poco más cativa, y se recoge muchas veces como procera, siendo igualmente comestible de la misma calidad. Hay más macrolepiotas comestibles, pero bueno, insisto que no nos daría tiempo porque acabaríamos no se sabe a qué hora. Sí que me interesa que coñezades un género que antes incluía no macrolepiota, y que ahora se llama el género Clorophyllum. Era sobre todo las macrolepiotas del antiguo grupo Racodes. ¿Qué tienen en común? Fijaros. Son bastante grandes. Tamaño, pues como a cualquier macrolepiota. Pero tienen o pe liso, liso completamente, y sobre todo a carne o cortala, si vos fijades aquí, a ver, voy a poner aquí el puntero, pe liso, y a carne se pon a rubía, se pon como laranja, después vermella o cortala. Las escamas, además, si intenta un sacarlas do sombreiro, arrastran como carne subyacente. Este es un Clorophyllum olivieri, es una especie, ves ahí aquí a carne, arrubiando primero, después avermellando. Y esta especie, perdón, voy a volver para atrás un momentiño, este es un Clorophyllum olivieri, que es una especie no tóxica, bueno, alguna gente le produce alguna intolerancia, pero sería el prototipo de estos Clorophyllum que algunos son muy indigestos, muy indigestos. Incluso este mismo, que antes se recogía como Macrolepiota racodes, variedad olivieri, pues se sabe que siempre producieron algún tipo de intolerancia muy taxente. Los Clorophyllum no se deben coger ningún para consumir. Y desde luego, recientemente hay bastantes casos de intoxicación por esta especie. Voy a poner una foto de aquí. Es un ejemplar sacado de internet que se ve en millones detalles, que este, Clorophyllum brunium. Es una especie que produce indigestiones bastante potentes y que tiene unas características aparentemente de una macrolepiota. También tiene bueno, unas dimensiones que pueden ser bastante grandes, pero tiene como todos los Clorophyllum o pe liso, que primero o cortalo vedes como a rubía. Este además tiene a base bulbosa marginada, vedes, como no es una volva, es un engrosamiento que bruscamente se trunca. Las macrolepiotas como a procera, a base bulbosa en muchos casos, no una volva, pero no de este xeito. Pero más importante, peliso e carne que arrubía o enroxece, a vermella. E escamas que, como digo, o intentar quitarlas arrastran carne subyacente. Clorophyllum brunium, que bueno, hay una cierta discusión micológica si es equivalente a lo que se llamaba macrolepiota venenata, posiblemente sea lo mismo. Hay varios Clorophyllum en este tipo que son indigestos. Macrolepiota racodes variedad hortensis era un nombre antiguo. Pero insisto, cuando vexades, aquí teníamos esta carne arrubiante y aquí teníamos una macrolepiota procera. Este tipo de, esta especie de maíz, concretamente, tiene una tendencia a salir en terreos muy abonados, restos de abono, zonas con mucho esterco, a veces salen cospes unidos,
normalmente en terreos muy, muy orgánicos. Como os digo, muy frecuente en invernadoiros, esterco, zonas muy estercadas, a veces salen en grupos enormes de muchísimos ejemplares. En los últimos años hemos contabilizado pues, unos cuantos casos de intoxicaciones por o hábito de consumir Macrolepiota procera y no fijarse más que en el aspecto, esqueciendo estos otros detalles que os diferencian. Por lo tanto, atención, en este caso no es una intoxicación afortunadamente grave, pero una intoxicación que, como todas, siempre se deben evitar. ¿Vale? Y después tenemos el género Lepiota. El género Lepiota tiene también especies escamosiñas, aunque es una escamosidad mucho más fina que las macrolepiotas, tiene también láminas libres, tiene también esporada blanca, pero son de un tamaño muy cativo. Mucho más, ahí podríamos proporcionalmente, más o menos, o tamaño. Normalmente son breiros que desenvoltos pueden tener entre 2, 3, hasta 6, en algunas especies como mucho 7 centímetros, una vez abiertos. En muchas de ellas, mucho menos. Por otro lado, así como anel de una macrolepiota procera o otras muchas macrolepiotas que se recogen para consumo, un anel grueso móvil, por cierto, de anterior clorofilum, me olvidé de deciros que anel ten cierta movilidad también, pero no es doble. Es un anel membranoso, pero que no tiene esta diferenciación como en dos partes bien definida de procera. En las lepiotas, o anel es o una simple zona anular, como en esta subincarnata, o una pequeña membraniña que se desfai rápidamente en cuanto se toca. E os dimensiones muy cativas. De hecho, estas lepiotas, que algunas de ellas contienen amanitinas y son tan potencialmente mortales como una manita faloides, pues, lo que os estaba comentando, que son distintas tanto no porte como, por ejemplo, en ese detalle de un anel totalmente distinto. De hecho, las intoxicaciones por consumo de lepiotas normalmente no se producen, a diferencia de los clorofilum de antes, por confusión de quien recolle macrolepiotas, sino de quien recolle otras setas cativiñas, que en este curso no vamos a hablar, como las miosoreades, a sendeiriña, que sí que tienen dimensiones muy parecidas. Mañana veremos un ejemplo. Bueno, continuando, después de este grupiño que me parece muy interesante que coñecerades, porque además, insisto, os clorofilum realmente no son muy conocidos entre los micófilos, entre los aficionados a micología en muchos casos. Tenemos un grupiño bien conocido, los champiñones, los agáricos. Los agáricos son un tipo de fungos agaricoides que tienen un pé, un sombreiro, unas láminas libres también, que tienen veo parcial dando lugar a un anel, pero que no tienen volva de ningún tipo, no tienen veo xeral. E eso sí, a esporada es de un pardo oscuro, de un marrón oscuro, marrón chocolate. Algunas de estas especies las conocemos bien porque incluso se comercializan, se cultivan, son especies saprotróficas, que igual que las macrolepiotas de antes, es decir, que a diferencia de las micorrícicas que se asocian con raíces de árboles, pues viven en sustratos orgánicos, se alimentan de descomposición de sustratos muertos, de materia orgánica muerta. De todos agaricus, dos champiñones, hay muchas especies también. Este es un agaricus campestris, una especie pratense, porque hay agaricus pratenses de hábito en herbazais, en prados, y hay otros que son forestais, que aparecen pues, descomponiendo mantillo, pero en bosques. Este agaricus campestris, aquí vemos las características típicas de un agaricus. Vedes que en esta especie, o anel, es un anel también bastante lábil, bastante delicado. Y las láminas que primero pueden ser rosa pálido, rápidamente van cogiendo o ton chocolate marrón oscuro que caracteriza a esporada de todo género agáricos. Son láminas libres, es decir, no se funden copé, quedan preto de él, pero sin fundirse. Este agaricus campestris es una especie apreciada, comestible, como también no son los agaricus conocidos de cheiros aromáticos anisados, o que se llama sección arbenses. Cheiran como a anís o amendoas, almendras. Cheiros muy agradables, de hecho son muy populares, bolas de nieve se le llama.
Aquí teríamos un Agaricus arvensis, en lo que se ve ese anel que es membranoso, doble pero distinto das macrolepiotas. Doble porque ten como una capa superior y después otra inferior como dentada. Un cheiro muy anisado, este Agaricus arvensis. Hay otros agáricos de este tipo, por ejemplo, este es un Agaricus urinanscens, que mañana volveremos a comentar, un gran Agaricus de un porte enorme, que se tiene un cheiro también aromático inicialmente, como amendoas, no xa o anís do arvensis, ainda que o ir desenvolvéndose, o cheiro empieza a ser un poco peor. Urinanscens, olor a urina, cuando son xa adultos. O un Agaricus silvícola, de estos que también cheiran anís, muy fuerte, en este caso un parecido arvensis, pero este aparece en bosque. Bueno, estos Agaricus hay un cierto costumbre de recogerlos para consumo, la idea de que, bueno, los Agaricus tienen esta tipología de especies de cores blancos, con láminas achocolatadas. Bueno, esto no es totalmente cierto porque hay Agaricus también escamosos, lo que pasa es que no nos da tiempo en una sola charla de comentarlos. Lo que se me importa mucho es que reconozcáis unos Agaricus, este es un Agaricus silvícola, Agaricus arvensis, urinanscens. Hay un grupo de Agaricus que son indigestos. No provocan intoxicaciones de una gravedad importante, pero sí, desde luego, que hay que evitar siempre. Son los Agaricus, lo que se llama la sección xantodermatei, Agaricus xantodermus. Xanto, marelo, dermus, piel. Se ponen marelos o rozalos, ainda que eso también os fai algunos anteriores, como silvícola. O que sí teñen muy peculiar son dos cosas. A cor marela marcada, perdón, vuelvo a ver para atrás, a ver si consigo. A cor marela marcada na, base, na carne da base do pé, a base bulbosa, non volva, bulbosa, e se arrascas ca uña ou se acortas, verás un tono marelo marcado, que non teñen os anteriores, para nada. E despois un cheiro desagradable, a iodo, tinta, un cheiro moi peculiar, totalmente distinto o dos anteriores. O camprestes inicial que vimos ten un cheiro a champiñón, normal, agradable. Os outros teñen como anís, amendoas, e este é un cheiro desagradable. A tinta fenol, estas especies son indixestas. E cercano nesta sección hai variedades pois máis ou menos escamudas, como esta variedade Lepiotoides do Agaricus xantodermus, pero que mantén as dúas características que definen a esta Agaricus igual. A base do pé, como vedes, vale, perdón, a ver que se volvo para aquí. A base do pé collendo ese torno marelo intenso e o cheiro desagradable a tinta fenol. E, por supuesto, as características de cualquier Agaricus. Láminas libres, anel, esporada de color marrón oscuro. ¿Vale? Bien. Nas setas con láminas de carne fibrosa, os agaricales en sentido clásico, vou comentar moi pouquiñas máis, porque posiblemente os que tedes xa experiencia, despois votaredes en falta que non fale ao mellor de lepistas ou de outras cousas, pero insisto que en un curso deste tipo penso que é máis que suficiente abordar unos poucos xéneros para empezar, máis que de sobra. E deste grupo, un xénero, aínda que hoxendía tamén está subdividido en varios, bastante característico, o xénero Coprinus. En este caso, as láminas son tamén libres, non teñen volva. Algúa especie ten un pequeno anel, outras non. E outro detalle que se licúan ao madurar as esporas. Pásalle isto e aquí temos unha evolución dun típico Coprinus, dun Coprinus comatus, que é a especie tipo. Ben, vamos a ver precisamente esta especie, Coprinus comatus. É unha especie relativamente frecuente, ten ese nome de barbuda, por a presenza no sombreiro destas escamas laúdas tan características, esa forma ovoide alargada, como un ovo moi alargado, tamén moi característico. Nos coprinus, que como vos digo ahora, están subdivididos en varios xéneros, coprinus, coprinosis, coprinelus, pero bueno, non vamos a entrar en eso,
Una característica é que a maduración das láminas se produce, a maduración das esporas se produce na punta das láminas hacia o interior, como unha maduración centrípeta. E a medida que o fan, se van licuando nunha tinta negra. É dicir, se vai licuando a carne, é negra esa licuación, porque a esporada é negra totalmente. Esta é unha especie bastante doada de identificar. Delicada, comestible apreciable en esta fase, porque isto ocurre moi rápido. É dicir, rápidamente se vai licuando, en este caso xa non ten ninguna actitude de consumo. Sin ser problemática, simplemente que se converte unha papa. Aí temos un pouco, vedes, como as láminas son libres, é dicir, realmente non se funden para nada co pé, ainda que vemos que o sombreiro recubre por esa forma ovoidea todo o pé, en realidad as láminas son perfectamente libres. E vemos como aquí empezan a madurar centrípetamente. E a licuación en este líquido, en esta tinta, usada como tal antiguamente. E máis, anecdóticamente decir que foi usada incluso por el Servicio de Inteligencia Alemán na Segunda Guerra Mundial para marcar e cifrar mensaxes. Utilizaba tinta mezclada con tinta de coprinos. Esos mensaxes eran intervenidos, eles se daban conta porque, cando o mensaxe chegaba, si era auténtico, en un raspado microscopio se veían moitas esporas. Si non as tiña, había sido cambiado de alguna maneira e así sabían que había sido interceptado o cambiado. Coprinos comatos é unha especie moi ben caracterizada por a súa morfoloxía, por esas características. A especie máis parecida a esta que temos aquí á esquerda, que outro coprinos, o xecoprinopsis, atramentaria ou coprinos atramentarios, que moitas veces comparte o hábitat. Qual é o hábitat destos coprinos? Normalmente, prados, bordes de camiños, herbais, herbazais. En grupos, a veces, supernumerosos. Coprinos comatos, se vos fixades, ten un pequeno anel moi lábil, que moitas veces se lle cae despois, e coprinos atramentarios son unha especie de forma distinta, xa acampanada, non ten ninguna escama lauda, sino que está estriado longitudinalmente, ten unha cor como gris plomo, e en realidad se diferencia moi ben. O que pasa é que está unha especie que ten unha toxicidade moi peculiar que mañá comentaremos. Bueno, de setas con láminas o deixamos aquí, porque, insisto, hai infinidade máis. Podríamos falar de lepistas, tricolomas, de marasmios, de moitos máis. Nos textos hostedes, bueno, unha pena que este ano a saída de momento, polo menos, vai estar aprazada. Pero penso que non ten sentido que tiremos aquí tres horas consecutivas soltando xéneros e xéneros e xéneros que se volve moi confuso. Recordade sempre que as setas con láminas é o máis complicado, sobre todo as de carne fibrosa. E ora cambiamos de tercio e nos vamos, dentro do que son os basidiomicetes, a división basidiomicota, a un orden boletales. Orden boletales que na concepción actual incluye a moito máis dos boletos que intuitivamente entendemos, pero que vamos a entenderlos do xeito clásico. A familia boletáceas que se caracteriza porque o himenóforo son tubos, tubiños, fixádevos, que se abren por poros. É realmente unha familia bastante ampla, o que pasa que, bueno, moi a nivel de aficionado sol interesar, porque son en moitos casos especies de certo tamaño, o cual sempre facilita a identificación, aparte hai algúas especies moi interesantes para consumo para os aficionados micófagos, é unha especie de un grupo, unha familia que non ten especies de toxicidade importante, ainda que hai algúas que sí o son. Aí teríamos os poros. E entón, vamos a ver aquí que é realmente unha familia, ainda con un xeito colectivo, se lle chama todos boletos, pero que hai cuatro xéneros principais de boletáceas. Hai algún máis, pero estes son os principais. O xénero boletus propiamente dito son as especies máis carnosas, máis robustas, de poros pequeniños, redondos. Aquí hai algunha especie moi apreciada, moi popular, moi comercial, como os boletos do grupo de Ulis, que ahora veremos. E hai tamén algunha especie tóxico-indixesta que tamén comentaremos. O xénero lecinum xa son especies máis esbeltas e moi caracterizadas, sobre todo, polo pé
áspero. É o carácter principal do xénero lecinum. Os suílus xa son boletáceas de pés non tan carnosos, cilíndricos, e, sobre todo, que teñen unha pelis, unha pileipelis ou cutícula moi visguenta, moi viscosa. E os xerocomus son boletáceas, en xeral, de pouco porte, de pouco tamaño, de pés cilíndricos, de superficie aterciopelada e de poros amplos angulosos. Bueno, vamos a ver algún grupiño destas. E, sobre todo, bueno, as principais, entre as cuales, desde logo, merece un espazo especial os boletos do grupo Edulis. Os boletos do grupo Edulis, porque son un grupiño, son 4 especies que teñen en común o seu porte boletoide, potente, robusto, a carne branca, internamente, branca, non azulante, non cambia de cor, e os poros inicialmente brancos que ao ir madurecendo as esporas van ir pasando a amarelo verdoso finalmente. Por que? Porque a esporada é como unha da cor verde oliva. E despois o pé ten este diseño como reticulado. Un retículo é esta especie de malla que adorna a superficie do pé. E que neste grupo, aínda que taxonómicamente sempre se deu unha gran importancia para separar as especies, en realidade está presente sempre, pero dun modo bastante variable dunos exemplares a outros. A especie tipo Boletus edulis é unha especie, bueno, insisto novamente máis, robusta, potente, de sombreiro marronáceo e a superficie un pouco brilante e hasta casi un pouco untuosa, lisa, tendendo a degradarse hacia o borde do sombreiro, en bosques diversos, sobre todo do outono, tanto en frondosas como en coníferas. Aquí vemos esa evolución que van tendo ao ir crecendo. Poros primeiro brancos, branco-marelos, marelo-verdosos, verde-oscuros finalmente. Carne, vedes que branca, non cambia de cor. No Boletus edulis, sí que baixo a pel do sombreiro, ás veces ten un tono, bueno, ás veces normalmente veredes un tono un pouco sonrosadiño, como un color rosa moi pálido, baixo a carne, baixo a pel do sombreiro. É un detalle que os separa de outros boletos deste grupo que agora comentaremos. Nos boletos do grupo edulis temos unha segunda especie que é o Boletus pinófilus, pinófilus ou pinícola. O nome o indica, gustanlle os piñeiros. Sin que, sin embargo, sea unha especie absolutamente exclusiva de piñeiros. De feito, a veces atopan frondosas, en carballeiras, outos. As características prácticamente igual que o nodulis, o que pasa que a cor do sombreiro dun marrón roxizo. E o pé tamén se vai matizando nesta cor, pois, marrón roxizo. Ui, perdón. Aí que o tedes. Esta é unha especie que miceta tamén no outoño, pero tamén ten a veces micetacións, frutificacións potentes na primavera. A veces aguanta bastante tempo hasta o principio de inverno, moi valorado tamén desde o punto de vista comercial. Os outros dous membros do grupo edulis, tamén comestibles de grande calidade, son o da arriba esquerda, Boletus reticulatus, e o da baixo, Boletus aereus, escrito aereus. O sinónimo de Boletus reticulatus é Boletus estivalis. Estival, xa non lo di o nome, é unha especie termófila. Gústalle micetar, frutificar, cando fai calor. De feito, tanto o reticulatus como o aereus son especies termófilas. E, en este caso, a diferencia do pinícola edulis, que son moi do outono, micorrizan tanto con frondosas como con piñeiros, estos dous solamente micorrizan con frondosas, non en piñeirais. Boletus reticulatus é moi parecido ao edulis na cor, o que pasa que normalmente dunha cor máis clara, como café con leite, e dunha superficie moi distribuída homoxeneamente, a diferencia do edulis que sole aclarexar hacia o bordo. A superficie, sabemos en detalle, veremos que ten tendencia a fragmentarse. E baixo a cutícula, a carne branca inmaculada. No Boletus edulis de antes, a superficie máis lisa, tendendo a degradarse hacia o bordo, e vai collendo, se arrascades, un tono rosadiño, rosa carne, que o diferencia netamente do, bueno, unha das diferencias con o Boletus reticulatus. En todo caso, son confusións
a nivel de consumo sin trascendencia, porque son comestibles tanto un como otro. Lo que pasa é que a época de aparición a veces coinciden a principio de outono. Normalmente, cando xa empeza o frío das noites, tanto o Boletus reticulatus como o Eryus xa empezan a non verse. O Eryus é o mesmo, o que pasa é que dunha cor marrón moi oscura, casi negruzca, bronceada. Quizáis o máis raro dos catro, pero, bueno, temos tamén por aquí. De feito, esta foto está sacada aquí preto de Lugo. Bueno, pues estos son os catro representantes dos boletos do grupo Edulis, que son pues, dos cogumelos máis apreciados comercial e gastronómicamente. A confusións deles, en principio, deberían de ser con outra boletácea. Lóxicamente, non vamos a confundir un boletus deste tipo con unha seta con láminas, entonces mal vamos. Co cual, dentro das boletáceas que hai semellante, posiblemente o máis semellante polo porte, polo tamaño, e porque ten tamén un pé reticulado, isto que temos aquí. Isto que temos aquí debería de ser xénero boletus, pero en realidad é un xénero distinto, se chama Tilopilus. Por qué? Porque é unha boletácea que ten un carácter que non teñen outras, é a esporada rosada, de feito os poros se poñen rosas, Tilopilus felius. A diferencia de estos boletos do grupo Edulis, aquí temos un Edulis, aquí temos un reticulatus, que os poros van do blanco ou amarelo verdoso, en este van de un branco inicial a un rosa, ao final rosa salmón. E o nome ao final felius fai referencia a un carácter, non é unha especie tóxica, é unha especie amarga, fel, hiel, moi amarga, incomestible totalmente nese sentido por ese carácter. Cando é novo e as poros son branquiños, aínda se parece máis ás formas iniciais dos boletos do grupo Edulis, o que pasa é que ten unha tendencia a oxidarse, se se tocan. En todo caso, insisto, ademais a cor é un pouquiño diferencial, ten unha cor como máis gris olivácea. En todo caso, se se proba un pedazo da carne, se comproba rápidamente a diferencia. Os boletos do grupo Edulis teñen unha carne de sabor moi agradable, en cru tamén, se se proban e se escupen, mentras que o Tilopilus é amargo, super amargo. Polo tanto, pois a diferencia é máis que neta. Aí teríamos xa moi maduro, un Tilopilus vede xa a cor rosa salmón, intensa, moi, moi diferente a que poden ter os boletos do grupo Edulis ou cualquier outro boletace. Outra confusión dos boletos do grupo Edulis pode ser con este que é moi frecuente. É unha especie non perigosa a nivel de consumo, de feito, unha especie perfectamente, tamén é comercial, pero que, se vos fixades, xa non é tan robusta, ten o pé, á esquerda temos o Edulis, á dereita temos esta especie que se chama Boletus vadius, ainda que actualmente estuvo tamén noutro xénero, Xerocomus, hoxendía se sabe que ten unhas peculiaridades microscópicas e de ADN que os separan dos outros xéneros. Entón, o nome actual é Inleria vadia, pero, bueno, para que non nos volvamos loucos con a terminoloxía, vamos, de momento, tamén a manter ese nome de Boletus vadius, que intuitivamente nos sitúa máis doadamente no grupo. Vedes que son máis cilíndricos, non tan carnosos, pero, sobre todo, un detalle que diferencia netamente é que vedes que os poros azulan, ou tocalos ou rozalos. Mentras que nos boletos de grupo Edulis non pasaría nunca. Ademais, estos teñen o pé reticulado e este non. Ten o pé como listado longitudinalmente. Listadiño longitudinalmente. É unha especie moi frecuente. Non é unha confusión perigosa a nivel de consumo en absoluto, porque esta é unha especie tamén de calidade. Pero, desde logo, son diferentes especies que non se deben confundir. Aí temos o detalle do pé reticulado e aí temos o detalle no Boletus vadius ou Inleria vadia, vedes este azulamento e a distinto diseño da superficie do pé. Dos boletos vou a rematar comentando unos boletos que teñen unha peculiaridade, que son os poros avermellados. Os boletos que vimos ata agora son de poros blancos, amarelos, averdosos ou evolucionar. Pero estes boletos teñen un detalle que os poros son vermellos. Aquí hai algunha especie, desde o punto de vista de consumo, que é indixesta e problemática. En este grupo de boletos de poros avermellados,
Ha habido moitos cambios nas denominacións. Se crearon diversos xéneros novos. Mudaron os nomes de algúas especies. Este que tedes aquí é unha especie que se chama Boletus legaliae, Boletus satanoides, que se chama Rubro Boletus legaliae. Pero, bueno, formaría parte de exemplo destos que teñen os poros avermellados. Aquí incluso non demasiado avermellados, alaranxados, pero acaba adquirindo ese color vermello moi diferente aos das que hasta ahora vimos. Con un sombreiro branqueciño que se vai poñendo rosado. Esta especie é indixesta en consumo e o pé tamén ten un retículo como os boletos do grupo de Ulis. O que pasa que aquí teríamos un representante deste grupo de boletos de poros vermellos, destos rubro boletos, que ten os poros avermellados e o sombreiro branqueciño totalmente, un boletus satanás, o rubro boletus satanás, que, sin embargo, é unha especie que en Galicia é moi rara, porque é moi basófila, moi calcícola, exclusiva de terreos non ácidos. Aquí tamén temos terreos calcarios, pero son poucos en zonas moi concretas. Bueno, como decía, estos boletos de poros avermellados hai máis grupos que estos rubroboletos. Estos rubroboletos son de sombreiros brancos ou rosados, poros vermellos e de pé reticulado. O pé reticulado o tedes aí. E de carne azulante. A carne se volve azul. Vedes o pé reticulado como nos boletos do grupo de Ulis, pero o resto é totalmente diferente. Hai que decir que, aínda que os boletos de poros vermellos estaría o grupo de boletos desde un punto de vista de toxicidade que teñen o carácter de ser indixestos, provocar disturbios gastrointestinais, hai algúns que non o son para nada. De feito, incluso se consideran unos comestibles apreciables como este Boletus eritropus. Unha especie moi frecuente na nosa contorna, porque esta especie si lle gustan os terreos ácidos, e de feito, dos de poros avermellados é o máis frecuente, sin dúbida. De sombreiros xa oscuros, oscilando entre marronáceo, marrón oliváceo, poros vermellos, carne amarela que se pon azul moi rapidamente, os tubos en todos estos, e que son amarelos o que vermellos, son os poros, vale? Tanto neste como nos anteriores. E un detalle moi peculiar, o diseño da superficie do pé. Nos anteriores era reticulada, en este finamente granulada, finamente punteada, como pequenos puntiños, mentras que nos anteriores, Legaliae, Rhodoxanthus, Satanás, estas especies que antes comentamos, o pé ten este diseño con unha malla ao retículo. Vale? Bueno, simplemente o perfil das outras boletáceas, un típico lecinum. Os lecinos son un grupo que, como tal, están moi ben caracterizados. O pé áspero, como unha especie de escamiñas de aspecto mal que lle dá como a superficie estuvera lixada bastamente. Son un grupiño que teñen isto en común. Esta especie máis, o tipo principal, aínda que hai moitos outros lecinos. Incluso esta especie en concreto, micorriza con bidueiros, con abedules, dun xeito exclusivo. Pero, bueno, hai moitos outros lecinos. Son especies interesantes para estudar, desde o punto de vista da comestibilidade ou toxicidade, pois non teñen, nin son tóxicos, nin son de gran interese a nivel de comestibilidade. Os suilus. Estas boletáceas que se caracterizan por ser, xa non teñen un pé robusto, sino que teñen un pé cilíndrico, e que teñen como carácter principal a pileipelis, a superficie, a cutícula do sombreiro, viscosa, mocosa. De feito, este suilus luteus, popularmente tamén se chama mocosetes. A parte, algúns suilus teñen un carácter moi especial nas boletáceas. Hai moi pouquiñas boletáceas que teñan veo parcial, que teñan un anel. E isto ten, fixadevos, a membrana, o veo parcial, es que aquí perfecto, se ve, e despois como queda en forma dun anel membranoso. Esta especie micorriza con piñeiros é realmente unha especie moi doada de identificar. Unha especie que tamén está incluída no decreto de especies comercializables, aínda que, bueno, unha especie de textura branda,
é no que o consumo sempre hai que quitar esa pelis, esa pel, esa cutícula do sombreiro visguente. Pero, desde logo, moi doadamente identificable. No outono, en piñeirais, a veces en grupos moi grandes, e a presenza de esas características do género suilus unido á presencia deste anel, en piñeirais, o diferencia bastante claramente. E despois, o último dos xéneros que comentamos de boletáceas, ainda que hai máis, o xerocomus. Son especies cativiñas, en xeral, pouco porte, e superficie como a terciopelada. Vamos a poñer aquí un típico xerocomus da nosa contorna. Este ten moita historia, porque este xerocomus, curiosamente, foi descrito no ano 2013 como novo. E o xerocomus máis abundante que temos aquí. No Congreso que organizamos a asociación en ese ano en Lugo, internacional, pois mostras destes fungos que se interpretou sempre como outros xerocomus, como xerocomus crisenterum, pois diversos investigadores da Universidade de Alcalá o levaron e por probas xenéticas comprobaron que realmente non era o xerocomus crisenterum. É un xerocomus diferente, e, bueno, é o máis frecuente que hai aquí, sin dúbida. Baixo cuercus, un róbur ou outros cuercus, con as carballos, pois realmente é unha especie frecuente. Os xerocomus son un mundo en sí mesmo, hai moitas especies, e poño este como exemplo. Fixademos nos detalles que definen o xénero, que os xéneros son realmente dous xéneros, pero, bueno, por non meternos en complicacións, fixademos os poros moito abertos e poligonais, casi sempre algo azulantes o tacto, a superficie aterciopelada, de feito, moitas veces tende a isto, como a romperse, a fragmentarse un pouquinho, este aspecto aterciopelado seco, especies de tipoloxía fina, e neste poideri moi característico que a base do pé e a carne interna é como roxiza. Pero, bueno, non son especies, desde o punto de vista de toxicidade, non teñen ninguna toxicidade, desde o punto de vista de comestibilidade, tampouco teñen moito interés, porque son especies moi pouco carnosas e sin gran valor, en ese sentido. Con poros, baixo sombreiro, aparte das boletáceas, pero xa fora do que son agaricales, hai xa outro tipo de fungos. Abandonamos xa os rosulales, agaricales, e nos metemos xa en outros fungos de outras formas distintas. As poliporáceas, en sentido amplo, son cogumelos moi variados, de formas de costras, de formas de habanos, de formas de pezuños, como este. Aquí temos un Letiporus sulfurius, en madeira. Trametes versicolor, a famosa cola de pavo, un fungo de interese medicinal. Un Felinus robustus, unha especie que pode estar na madeira, que, no tronco que, no que aparece, incluso moitos anos. Este é un Pitoporus betulinus, hoxe chamado Fomitosis betulina. Betulina de betula abedul, este é o yesquero do abedul. E para romper un pouco a monotonía de unha charla tan de especies, simplemente vos vou comentar, bueno, aí que temos outra especie destas poliporáceas moi frecuente, o Poliporus tuberaster. Vedes que teñen poriños, pero a diferencia das boletáceas, salen en madeira e teñen formas diferentes, de ménsulas, de habanos, a veces con un pequeno pé como esta, pero desde logo moi diferentes ás boletáceas. E ademais a capa de tubos e poros está como moi inmersa na carne e non tan delimitada como nas boletáceas. Simplemente os comento este Pitoporus betulinus, o yesquero do abedul, que é moi frecuente, e por romper un pouco así a dinámica está esta charla tan de descripción de especies, unha cousa anecdótica. O Pitoporus betulinus, este fungo o yesquero do abedul, bueno, estou pasando moito, porque quería enseñarvos, bueno, a especie a vimos antes, bueno. Ten unha curiosa historia. Isto que temos aquí é o home de Opsi. O home de Opsi é unha especie de momia conxelada que apareceu nos Alpes na parte italiana. A peculiaridade que tiña é que era, aquí o temos, era un cadáver que estaba moi ben conservado, moi, moi ben conservado. Ainda encima todos os aperos, os instrumentos que levaba estaban en perfecto estado, co cual deu unha información tremenda aos investigadores. De feito, hai aí un, aquí o tedes, está nun museo, incluso ten unha página web para poder visitalo.
A información que lles debo é porque prácticamente todos os utensilios estaban perfectos e conseguiron incluso pois recrear como vivía. Bueno, rápidamente. Que ten que ver isto cos fungos? Pois este home levaba dous tipos de fungos. Isto que temos aquí, que é un Fomes fomentarius, outro fungo destos poliporales, grande, robusto, que é moi coñecido por ser o fungo yesqueiro. O fungo yesqueiro, que é a yesca? A yesca é o tecido destos fungos que ten unha capacidade para formar unha brasa e permanecer moito tempo espectacular. De feito, foi usado desde antigo e este home levaba pirita pedernal. Se sabe que a trama de tecido que levaba de Fomes usaba para facer lume. Facía as chispas. Te de conta que este home está datado de 3200 a.C., fai 5000 e pico anos. E levaba tamén unhas cinchas con un fungo, que era precisamente o Pictoporus betulinus. Este que temos aquí, na madeira morta de bidueiros, de abedules, por todas partes. Por que? Os investigadores pensan, e de feito, bueno, por os seus estudos, saben que o era por estudios de ADN, que usaba como fungo medicinal. Porque moitos destes fungos poliporales teñen propiedades medicinais e este fungo en concreto pues, se sabe que ten propiedades antibióticas, tamén vermífugas, axuda a, digamos, que liberarte das parasitacións de lombrices intestinais, ten sustancias antibióticas, xa comentei, se sabe que posiblemente este home o consumira pues, para atoparse millor ou para liberarse de todos os vermes intestinais. É a primeira cita dun fungo medicinal o máis antigo que se coñece, fai 5000 e pico anos. Bueno, isto é un anexo, unha pincelada por romper un pouco a monotonía das descripcións. Bueno, os fungos de madeira deste tipo solen ser fungos duros, coriáceos, de unha textura correúda, a veces incluso semellantes a madeira, ou moi elástica, non son a textura carnosa dos fungos que antes comentamos con láminas. Sin embargo, este que temos aquí, e que podedes atopar madeira de castiñeiros ou madeira de carballos bellos, porque é unha especie parásita, débilmente parásita, ten unha característica é que ten a carne zumenta, unha carne dunha textura, pois eso, moi zumenta e pola parte superior é como un pouco xelatinosa, capa pigmenta, na parte inferior ten unha capiña de tubos e poros, fistulina páctica ou fígado de buey. Unha especie moi doada de identificar, no que vedes que a carne interior, que o apretala, rezuma como un líquido avermellado, ten como esta especie de vetas brancas e unha especie moi doada de identificar, moi doada de identificar, apreciada como comestible tamén por moitas persoas, aunque isto é unha cuestión moi relativa. Pero moi doada de identificar e, ademais, relativamente frecuente. Bueno, deixamos xa setas con láminas, setas con tubos e toboros, e vamos xa máis rapidamente con algúns grupos que falamos como son os que teñen pregamentos, baixo sombreiro. Aquí temos dous xéneros, cantarelos, craterelos. Cantarelos son macizos, craterelos son ocos, fistulosos, pregamentos decurrentes, en ambos casos. Imaxen dun cantarelos. Moi apreciados comercialmente, porque son especies de un gran valor gastronómico. Os cantarelos teñen esta tipoloxía de cogumelos de formas irregulares, un pouco de funil, con pregamentos decurrentes. A especie de tipo este Cantarellus cibarius que temos aquí, cantarela, rebozuelo, ten, bueno, chantarela, en galego tamén, de dimensións non moi grandes, son especies de tamaño medio, que aparecen en bosques moi diversos, e que lle pasa un pouco como o caso do níscalo. Baixo nome, cantarela, en realidade son varias especies comestibles, todas elas, por eso se recollen sin problemas, pero que non solamente son o Cantarellus cibarius. O Cantarellus cibarius tipo é desta cor marelo ovo, ca carne sempre branca, interior, este é un detalle que nestos Cantarellus a cor interna é branca, non como pola parte exterior. E hai que decir que realmente na nosa contorna aínda é máis abundante este outro, que é o Cantarellus palens.
O cater dos panes tamén se chama supruinosos porque ten como unha especie de pruina. Que é unha pruina? Unha pruina, pensade en unha uva, como esa especie de recubrimento en forma de un pequeno pó que desaparece rapidamente. Aquí se llevei moi ben a pruina branqueciña, pero realmente desaparece moi rápido. E por eso, cando desaparece, parece tal cual un cibarius. O bordo do himenóforo dos pregamentos, non sei se se aprece ben na foto, sole ter unha cor un pouco máis intensamente viva que o resto, que é outro detalle moi peculiar desta especie. E sole ser máis termófilo, máis de primavera, principios do brao, que o cibarius propio, que máis do outono. Desde logo, na nosa contorna, o pálense é o máis frecuente. É máis robusto, ademais, que o cibarius. Bueno, forma parte do grupo de cantarelos cibarios. Realmente son para todo o mundo cantarelas. Aquí se nota moi ben a diferencia, insisto, a pruina esta desaparece moi rápido e ás veces realmente non é doado separados. Hai algún outro cantarelos deste grupo cibarios que por cuestión de tempo non mencionarei, pero que se evades, que non todas as cantarelas son cantarelos cibarios. Hai máis, este palens, hai ametistius, ferruginansens, etc. Hai máis, collidos como moi parecidos entre eles, sin problemas porque ese grupiño comestible. Con que se poden... Bueno, aquí teríamos un cibarius. Vedes como en a forma tipo, cando ten a pruina, se diferencia moi ben. Pero xa vos digo que esta pruina desaparece rapidamente en este palens. Confusión en este caso, sin problema. Palens, cibarius, me refiro... De intereses, sempre nos interesas diferenciales, me refiro a nivel de comestibilidade. Qual é a confusión máis habitual a outros niveis? Pois a falsa cantarela, a Higrophorops aurantiaca, que afortunadamente non é unha especie tóxica, porque senón provocaría bastantes intoxicacións, porque a verdade é que moita xente a confunde con cantarelos cando empeza. O que pasa é que esta especie, que é un comestible moi mediocre, non ten nada que ver cos cantarelos, ten un aspecto e unha cor relativamente parecido. Aquí teríamos o detalle. Son láminas realmente decurrentes. O que pasa é que son láminas un poquinho dobradiñas, bifurcadas, e teñen un certo parecido cos pregamentos dos cantarelos. De feito, aquí poño un cantarelos, pero vedes que son máis robustos, de formas máis irregulares. Ademais, a carne dun cantarelos por dentro é branca pura, mentras que en estas é un branco alaranxado, non é un branco puro. E son máis esbeltas. Por outro lado, ao ir crecendo, se van poñendo... Bueno, aquí estaría o corte dun cantarelos. Ao ir crecendo, esta falsa cantarela empeza a palidecer e a coller manchas negras. O sea, se pon como máis clariña e vai tomando tono negruzco no pé. A ver, perdón un momento. Ou por aí, por a parte superior do sombreiro. Vale? Non é unha confusión de risco, porque, como digo, é unha especie que non é tóxica, pero, bueno, con un poquinho de práctica se diferencia moi ben, como vedes, moito máis esbelta, pero sí que é certo que, ao principio, a persoa que se inicia moitas veces confunde estas falsas cantarelas con auténticos cantarelos. Bueno, hoxe un día un poquinho máis denso, pero non vos tampouco, bueno, vamos a acabar a tempo, non vos preocupedes, porque tampouco xa nos queda demasiado. Os cantarelos son ocos, fistulosos, vedes como teñen, en este caso, pois, unha especie de fulatiño, e o pé polo centro é oco. Este é un cratereus tubiformis, forma de trompeta, e vemos os pregamentos que caracterizan cantarelos e cratereus. Antes incluído como cantarelos ou se cratereus, especie que sale en bosques moi diversos, tanto de frondosas como de piñeirais. O máis parecido este outro cratereus, o lutensens, tamén bon comestible, e que presenta unos pregamentos non tan marcados, e de cor máis viva. Este outro cratereus, moito máis doado de identificar, a trompeta dos mortos, o cratereus cornucupioides, que presenta pola parte inferior xa unhas lixeiras ondulacións, ni tan siquera son prácticamente pregamentos, sinón, pois, lixeiras ondulacións con fan moi doado de identificar. É totalmente oco, pero, sin embargo, por a súa aroma e por a facilidade de deshidratalo, valorado como un gran comestible, esta especie
pois atopámola en bosques de frondosas, bosques mixtos, e realmente o único parecido este outro Craterellus, tamén das mesmas características de comestibilidade, o Cinereus, que ten pregamentos moi marcados, a diferencia do cornucopioides que apenas están marcados. Realmente, polo demais, non hai prácticamente especies semellantes. Con aguillonciños temos unha especie moi doadiña de identificar, moi doada. O feito de que teña un himenóforo de aguillóns o separa netamente de todo o que vimos ata agora. Esta especie, oindo un repando, lingua de ovella, lingua de gato, gamuza, etc., ten unha cor marela, marela pálida, formas irregulares e aguillonciños máis ou menos decurrentes. A carne bastante quebradiza, o que pasa que, lóxicamente, non se pode confundir con rúsulas nin con unha seta con láminas. Solamente se pode confundir con outros cogumelos con aguillóns. En estas cores, marelas, alaranxadas, realmente o único confundible sería este outro, bueno, aquí temos o detalle dos aguillóns, este outro Idnum, o Idnum rufenscens. Hoxe en día se sabe que é realmente un complexo de especies, pero, bueno, esta especie tamén non ten as mesmas actitudes comestibles, menos carnosa, máis esbelta, os aguillonciños non son decurrentes, é unha cor un pouco máis intensa. Pero, realmente, é unha especie, oindo un repandum, incluso esta, ainda que, insisto, realmente hoxe o rufenscens sábese que son varias especies, que... para os que empezan e queren consumir é do máis recomendable, porque non ten prácticamente confusións problemáticas. E agora, para ir rematando, veremos especies curiosas. Ramarias e clavolinas teñen estas formas coraloides tan chamativas, as ramarias con unha base máis carnosa, as clavolinas, hai máis xéneros, Clavariadelfus, clavolinopsis, pero con estas formas pois, de ramas, máis ou menos ramificadas nas ramarias, pois, dun xeito con unha base máis carnosa. O himenio estaría tapizando estas puntiñas. As esparaxis teñen esta forma de masa rizada. Esta especie en concreto, esparaxis crispa, sale no pé de piñeiros. É unha seta coliflora escalola, por certo, unha especie comestible apreciable, moi doada de identificar. E que podemos atopar por nosa contorna nos piñeirás, con esta especie de rizos que aí que estaría o himenóforo e a parte fértil tapizada de basidios. Os fungos de himenóforo interno, esta parte xa damos máis rapidinho, como un pequeno perfil, pois son aqueles que teñen, xa o vimos o primer día, a parte fértil no interior. Aí que hai distintos xéneros, Licoperdon con forma de pera, Calvatia con formas máis globosas, en esto se abre un pequeno furadiño, en esto se rompe todo. Esto é realmente unha Calvatia tamén, Calvatia gigantea, Langermania gigantea. E despois hai un grupiño de estos cogumelos que antes se chamaban gasterales, siguen sendo fungos gasterales, pero xa non ten valor taxonómico. Moitos deles están incluídos en outros órdenes, de acordo cos datos xenéticos que se saben. De feito, un licoperdon, hoxe en día, un fungo agarical, e un escleroderma, un fungo boletal. Curioso, non? Evolutivamente están relacionados con eles, pero desde un punto de vista intuitivo, macroscópico, pois para nós son estos fungos gasterales con himenóforo interno. As esclerodermas os bolas poño porque vedes como desde o principio son moi negras, duras, escleroderma, pel dura. E as veredes no borde de camiños, o abrilas esa cor negruzca, esa dureza, e teñen un cheiro moi forte e moi peculiar, que cheira como a caucho, e de feito un cheiro de referencia, bolo dixen, creo que onte, ou antonte, onte, que ese cheiro é un cheiro de referencia en micoloxía. Aí que temos os licoperdon, onde vemos o sistema de esterilización de esporas que xa comentamos en días previos. Destos fungos tamén temos algúns curiosos, como este astraeus higrométricos, que, según este mollado, se abre, e según cando se deshidrata, se cerra, se abre, se cerra, e, de feito, bueno, ten un peridio con dúas capas, ou se o peridio se abre como se fora unha estrela, e onde o peridio contén as esporas.
bastante frecuente, que pasa desapercibido. Moitas veces, pois, non nos damos conta de que está aí, pero é unha especie pequena que é frecuente. Estas xa as comentamos, as que teñen o sistema de esterilización a través de masas visguentas que atraen os mosquitos, falos impúdicos, xa os paso rápido, os clatrus, os vimos nestes días previos. E xa para rematar, comentaremos un par de grupiños peculiares. Os basidiomicetos teñen basidios e prácticamente todos os que vimos teñen os basidios deste tipo. Basidios en forma de barril, con 4 esterigmas e 4 esporas, homo basidiomicetes. Pero hai algúns que teñen os basidios de outro xeito, como fragmentados. E son, producen cogumelos de formas curiosas e de tacto xelatinoso. Pois vou poñer un que é moi frecuente que vexades nas polas no monte. Isto é unha tremela. Deste color amarelo, de tacto como unha gominola xelatinosa. E que aquí hai realmente dúas especies con esta forma. Son as dúas idénticas. A diferencia está en que unha, estos son fungos parásitos de outros fungos. Están parasitando fungos que están na madeira tamén. A tremela mesentérica parasita os estérium e a tremela aurantia parasita as penioforas, unha especie de fungos que producen cogumelos en forma de costra. Se non ves o hospedador, salvo que metas o microscopio ou vexas o microscopio, non sabes realmente cual dos dous é. Pero, bueno, son fungos curiosos, chamativos, se os vedes. E que teñen estes basidios tan peculiares. Fixadevos como parecen casi como unha especie de, como decilo, de una, non de unha anémona, e que aparecen, ademais, como tabicados. Non? Este tamén é un fungo deste tipo, que aparece na madeira de coníferas, unha calocera viscosa. E os últimos, a división ascomicota, os ascomicetes que teñen estes asquiños, estes saquiños, que presentan as esporas no interior. Xa non teñen estas formas dos basidiomicetos que vimos, e aquí temos algúns que vou pasar rápido, algúns moi coñecidos, as morquelas, que teñen esta forma de panal da abella, como alveolos, donde estarían aquí os ascos. Aquí temos distintas morquelas, as da estirpe da cónica e lata, de formas cónicas e cores negros, ou as da morquela esculenta de formas redondeadas e cores pardas. Ainda que despois hai infinidade de especies, saber que unha morquela é fácil, saber a especie concreta xa é máis difícil. Especies moi apreciadas como as comestibles, sempre cociñadas, e como xénero se identifican ben, as especies xa é un pouco máis complicado. Vale, isto xa. Elvelas, os orellanzos, que tienen esta forma como unha especie de lámina pregada sobre un pé. Moi chamativas, de tacto cartilaxinoso, elvela lacunosa, elvela crispa, que podemos atopar na nosa contorna. Outros fungos ascomicetes, en forma de copa. As otidias teñen forma como de orella, unha especie de copa fendida lateralmente. Esta é unha especie moi frecuente na nosa contorna, otidia onótica. A liura aureantia son como unha especie de copiñas, non solo, dunha cor laranxa moi viva e bonita. E despois hai moitos pequenos ascomicetes que son moi cativiños e con unha lupa mostran un mundo precioso chamativo. Isto está sobre unha castaña degradada. É moi pequeniño, é unha ciboria bastiana, pero se vos, casi pasa desapercibido, se lle metes a lupa ves algúnha cousa realmente espectacular destas copas alongadas. Ou, por exemplo, aquí tenemos unha, como vedes, unha escutelínea subirtela, que é un cogumelo tamén moi bonito, moi pequeniño, e que ten esta morfoloxía de copa con o borde peludo tan chamativa. Son especies de, nada, un centímetro de diámetro, menos en este caso, que forman parte dese mundo que con unha lupa se pode descubrir. E remato con un grupo de fungos ascomicetes subterráneos, que xa comentamos, as do xénero tuber. Os tuber forman parte desos fungos que atraen, por o feito de ser subterráneos, para dispersar as esporas, a través do cheiro, os animais. Hai moitas especies de fungos hipoxeos, e aquí os temos de moitos tipos. Elafomices, a parte dos tuber, hai moitísimos máis. Himenogaster, terfecias, etcétera, etcétera.
Os tuberos teñen esta connotación de que teñen un aroma moi valorado gastronómicamente polo ser humano. Entón, pois teñen un valor comercial tamén moi alto. Dentro deles, sobre todo, o tuber melanosporum, trufa negra, é máis valorada. Aquí temos un tuber estivum, na trufa de brao, que a micetación é recollida sobre todo no brao. Esta especie xa está citada tamén en Galicia, onde que son bastante raras. Este é un tubur magnatum, unha trufa máis valorada por o seu intensísimo aroma e que aparece solamente en algúnas zonas de Italia. Normalmente salen a maior parte das trufas en terreos calcáreos e aquí temos un pouco a distribución do que sería o tuber melanosporum. Tamén é certo que en Galicia temos, aparte de citas como esta, esta é unha que atopamos na asociación, varios compañeiros, na zona da Anciña da Lastra, tuber borchi, unha especie de, tamén do xénero tuber. Como vos decía, as máis valoradas económicamente son a trufa negra, a tuber melanosporum, que alcanza precios ao mellor de 500, 600, 700 euros quilo. Tuber magnatum é a que máis cheira, un pequeno raspado sirve para darlle un aroma a cualquier plato ou comida e pode chegar a valer 4 ou 5 mil euros o quilo. Son especies micorrícicas que ás veces se proba a facer plantacións con planta micorrizada, ás veces con resultados non sempre positivos. Con tuber magnatum, de feito, é tan exixente nas condicións concretas que é moi difícil que isto se consiga. As trufas se buscan con a xuda de animais. Aquí temos os calveiros que ás veces forman e se buscan polo cheiro, por cans ou por, neste caso, un xabaril, unha xabarinda, concretamente, e comentarvos que, con crema concreto da trufa blanca, hai, nada, simplemente como unha anécdota para rematar, que ademais xa é prácticamente ahora, decirvos que, como ten un valor tan elevado, existe toda unha parafernalia alrededor dela tremenda. En a zona de Alba, no Piamonte italiano, hai unha gran feira que se forma alrededor desta trufa, no que existe a crem da crem, do mundo do espectáculo, dos deportes, etcétera. E ali, aparte de comercializar con trufas, sempre subastan unha trufa grande, pois se pagan precios desorbitados por elas. Algo parecido que pasa aquí co primeiro salmón, co campano, aquí se fai a trufa máis grande, pero pagando cantidades que se xa a trufa blanca cara, o precio que, por exemplo, neste caso, neste castelo, se pagou por unha trufa de 500 gramos, pois que vades unha idea, 30.000 euros. Ou o precio máis grande pagado nunca por unha trufa foi no ano 2007 por un magnate chino que pagou por un exemplar enorme de 1,5 kilos, pois a friolera desta cantidad, 330.000 euros por un solo exemplar. Ainda que, bueno, evidentemente isto son pois, unha cuestión un pouco anecdótica, simplemente para rematar dunha maneira un pouco diferente, ¿no?, a que descripción de especies e que vexades como algúns fungos pois, teñen tamén esta connotación tan curiosa de chegar a ter este valor tan excepcional. Que, como digo, isto, bueno, máis ben é un capricho marketing de algún magnate, pois, bueno, que lle sobra moito diñeiro, está claro. Así que, pola miña banda, que hoxe foi unha charla bastante espesa, bastante ampla, os dou as grazas pola atención unha vez máis. E, bueno, nos quedaría tempo para case unha pregunta moi rapidinha. Se non, mañá as tomamos, vai ser unha charla moito máis corta de mañá. Así que graciñas pola vosa paciencia e